Ola, benvidas, benvidos un martes máis á sesión de Lingua e Cultura Galegas da aula Galicia Aberta. Espero que esteades estupendamente e hoxe esperanos tamén unha viaxe pola xeografía, pola lingua e pola cultura galegas. O vídeo co que iniciamos a sesión de hoxe e que nos leva directamente a unha parte concreta da provincia de Pontevedra, en concreto, como vos dicía, lévanos a Cela, en Bueu. O vídeo de hoxe está protagonizado pola señora Pura. Pura, o que nos vai é tocar unha moliñeira e unha xota de Cela e seguro que igual xa o sabedes, pero despois iremos profundizando sobre o contido tamén tradicional desta zona. Era unha das zonas máis ricas tamén en folclore que temos na provincia de Pontevedra, sobre todo de música tradicional, non? Así que dentro vídeo veredes a señora Pura. Ata agora. Fantástico vídeo, como sempre, e, como os dicía, estamos en Cela, estamos en Bueu, en Pontevedra, e agora veremos un pouco máis a que comarca pertence isto, non? Como sempre, a imaxe que acompaña a diapositiva, pois é un deses lugares, non, que se atopan dentro desta comarca do Morrazo, dos que falaremos posteriormente, e o que temos un solpor, un atardecer, non, en Cabo Home, neste caso. Pero agora mesmo non estamos nese lugar, senón en Cela, en Bueu, a Pontevedra, repito. Estamos, polo tanto, na comarca do Morrazo, que está formada precisamente por Bueu, por Cangas do Morrazo, por Moaña e por Marín. Lugares de interese podemos destacar moitísimos, como en calquera unha dos lugares o que nos movemos nas tardes dos martes, pero neste caso, digamos que esta zona do Morrazo é unha zona de bastante interese turístico, como prácticamente todas as zonas de costa de Galicia, igual que acontece pois coa Costa da Morte cara ao sur, que é onde nos situamos hoxe na comarca do Morrazo, non? Digamos que é unha zona moi turística, con moito interese turístico, polo tanto destacan moitos puntos que seguramente ou ben coñecedes ou vos soan de algo ou tedes tamén ganas de coñecer, non? Polo tanto, lugares de interese, destacamos o miradoiro, da Cruz do Xestoso, por destacar un no lugar de Moaña neste caso. Outro miradoiro, non? Podería ser o de Cabo Home, de onde se extrae o sol porque tedes aquí na imaxe da esquerda. Podemos ter tamén arte rupestre que podemos observar pois en petróglifos e demais, pois por exemplo os petróglifos de Mogor, pero tamén temos castros como o Castro de Montalegre, temos moitos outros castros, aquí destacamos pois este pois pola súa importancia, polo seu recoñecemento, ou temos obras arquitectónicas como poden ser a Igrexa de Darbo, o Cruceiro do Ío ou calquera outro lugar que teña interese para vos por este lugar do Morrazo, non? Sobre as festas e celebracións, destacamos, entre outras moitísimas, a antiquísima e moi valorada popular e institucionalmente Romaría de Darbo. A Romaría de Darbo
acaba de pasar este mes de setembro, as primeiras semanas, cando ten lugar sempre, a festa do Percebe, por destacar unha festa gastronómica. Como sabedes que nos atopamos nesta península do Morrazo, non? Todas as festas gastronómicas han de ter que ver co mar, sempre, pois, por atoparnos nunha zona de costa, non? Entón, destacamos a festa do Percebe, por exemplo. Destacamos tamén o San Roque do Ío, por exemplo, o Entroido do Ío, do que tamén falaremos hoxe, ou a Virxe do Carme, entre outras moitísimas. Por suposto, a Virxe do Carme, pois a de Bueu, a de Moaña ou a de Cangas do Morrazo, ou tamén a de Marín. En calquera un dos lugares, pois hai unha celebración para a Virxe do Carme que, como sabedes, pois é a patroa de alguna forma da xente do mar, non? É a que está dedicada a coidar das persoas mariñeiras tamén, entre outras moitísimas cousas. Como xa estivemos, como vos dixen en sesións anteriores, como xa estivemos nesta zona de Pontevedra, non? Da provincia de Pontevedra, topámonos nunha área dialectal, nun bloque dialectal occidental, do galego occidental. Sobre isto falamos xa profundamente en moitas sesións anteriores e coa necesidade de non repetirnos para que non esteades pois sempre escoitándome falar do mesmo. Introducimos outros contidos, pois ás veces máis lingüísticos ou ás veces máis de cultura e sociedade. E hoxe traémosvos o que chamamos algunha curiosidade sobre o Morrazo, pero o que imos falar hoxe é un pouco do seu entroido tradicional. Sabedes que Galicia é un lugar fantástico, pero tamén moi recoñecido polos seus entroidos. Falamos xa dos entroidos da zona de Ourense, non? Nalgúna ocasión, e seguro que son os que máis coñecedes por motivos evidentes, pero resulta que no Morrazo, en concreto no Ío, que é unha das parroquias que forman o Morrazo, non? Cangas, en concreto Cangas do Morrazo. Na comarca do Morrazo temos un entroido tradicional, en realidade temos varios, pero digamos que o que máis coñecido é, ou o que máis recuperado está de alguna forma, recuperado no sentido de facerse de forma tradicional aínda. Sería o Entroido do Ío. O Entroido do Ío é unha celebración que se fai pois os días de Entroido, o domingo, o luns e o martes, e que ten un nacemento tradicional e que se conserva a día de hoxe gracias pois, a todas as rapazas e os rapaces, a xuventude esencialmente, tamén o apoio das persoas maiores para conservar unha tradición tan bonita e tan rica como esta, non? A celebración por que se caracteriza? Pois caracterízase porque durante eses 3 días o Ío énchese de música tradicional. Por iso vos decía que tamén antes de dar entrada o vídeo da señora Apura, dicíamos que tanto Moaña como Cangas, como Cela en Bueu, como outros lugares da península do Morrazo, teñen unha tradición musical, cultural fortísima, igual máis forte que en algúns outros lugares, igual máis conservada, que non máis forte, máis conservada que en algúns outros lugares de Galicia. E unha destas motivos polos que está tan ben conservada ou tan ben coidada tamén é porque se manteñen moitas celebracións tradicionais e se recuperaron e, polo tanto, se seguen a realizarse no día de hoxe. Por iso, a celebración caracterízase, neste caso do Entroido do Ío, a celebración caracterízase porque durante eses 3 días, 2 días e medio en realidade, a música tradicional enche as rúas, os camiños e os montes do Ío. O que se crean son comparsas tradicionais que non teñen nada que ver coas comparsas que hoxe podemos pensar, non? De formadas por outros instrumentos non tradicionais, digamos, tomados da música clásica, se queredes, pois, como por exemplo o saxofón ou a trompeta ou a percusión convencional, non? As comparsas ás que nos referimos aquí no Entroido do Ío están formadas por gaiteiros, esencialmente por gaitas, o mellor acompañadas dun acordeón, por exemplo, pero esencialmente gaitas e percusión tradicional, como un pandeiro ou tambor normalmente e bombo. É dicir, o tradicional serían gaitas, tambor e bombo. Esas son as chamadas comparsas. Estas chamadas comparsas ou grupos de gaiteiros van percorrendo todas as parroquias do Ío, que son bastante extensas, é dicir, son 5 parroquias, se non me equivoco, e son bastante longas de extensión. Pois van facendo un percorrido andando con todas as veciñanzas, con todas as persoas veciñas detrás da comparsa e van tocando por todos os povos e por todos os lugares do Ío. Cada parroquia ten unha comparsa, é dicir,
Dentro do IO, pois, por exemplo, Vilariño, que sería un dos lugares, ten unha comparsa, Donón ten outra, e cada así ata chegar á totalidade delas. E as persoas, as veciñas e os veciños dese lugar teñen que ir detrás, andando detrás da comparsa, animando, bailando e demais. E así lévase, a finalidade era, pois, levar toda a música do IO a todas as partes, para que chegara a todas as persoas. Neste entroido, que se realiza pois de día, dende a primeira hora da mañá ata a última da tarde, porque obviamente hai que pasar, atravesar o monte, hai que pois pasar por lugares que non teñen iluminación, non? Ata que se mete o sol, van camiñando dun lado a outro os 2 días. Está pensado para pequenos e para maiores e, polo tanto, é unha celebración na que participan todas as idades, todas as persoas da familia, de todas as idades. En cada lugar no que paran, en cada parroquia na que paran, as veciñas e os veciños instalan sempre un palco rudimentario, un palco tradicional formado por madeira, por flores de mimosas, por exemplo, e por outros adornos naturais, por flores da época, por exemplo, e todas as comparsas que chegan ali, todos estes grupos de gaitas, teñen que tocar algunha peza por turnos, sempre pecha a última comparsa sempre é a do lugar, e dánselle vivas, dánselle pois aplausos e disfrútase dese tempo de concerto tamén en cada unha das parroquias. Aquí unha pequena advertencia, un pequeno aviso, non, que sempre temos que ter en conta cando imos participar destas festas tradicionais tan ben conservadas, que aplica pois para absolutamente todas as festas. Este tipo de tradicións, non, de conservacións da tradición e demais, que nos causan como moita curiosidade as persoas que imos de fora, teñen unha responsabilidade sobre as persoas que imos de fora, non? Que sería a de presentarnos como persoas que van ver, que van desfrutar, pero que non van alterar, non, a orde lóxica dos acontecementos. Isto digo porque seguro que coñecedes ou seguro que estades ao día de que moitas veces alrededor destes entroidos tradicionais, como tamén pode pasar noutros lugares como en Laza ou en Verín ou en calquera outro entroido da zona de Ourense, non? Moitas veces a queixa, non, das persoas que se dedican a elaborar o entroido, a pasar meses e meses pensando pois nisto, organizando, investindo tempo, esforzo e cartos, pois moitas veces din que a xentrificación, non, ou o turismo masivo ou os comportamentos en moitos casos de persoas alleas, pois fan que se empane un pouco a festa. Entón, o mellor é ir desfrutar destas tradicións dende o máis absoluto respecto e con toda a curiosidade, non, e o desfrute que nos pode proporcionar como persoas alleas este tipo de celebracións. Pasamos, polo tanto, á parte de vocabulario. Neste caso, como estamos falando de entroido e como estamos falando dunha zona de Galicia cunha forte tradición musical, non? Imos falar de instrumentos. Nalgúnha sesión, creo que na primeira, se non me equivoco, na segunda, falamos xa de instrumentos tradicionais, pero hoxe traemosvos aquí pois algúns máis e probablemente algúns que non coñezades. Tedes unha imaxe, na parte dereita que está acompañada dunha lenda na parte esquerda. Están numerados do número 1 ao 14 e a imaxe pois acompaña a lenda que temos na esquerda. Fixadevos que no número 1, que non estou, xa o situei, na parte baixa da imaxe temos un acordeón, que era este instrumento que vos dicía que moitas veces tamén acompaña as comparsas tradicionais do entroido do IO, por exemplo. No número, ese instrumento que ten unha parte de piano, non? E que despois ten ese fol que se encolle e se estira e produce, pois, coa compresión do aire, produce sons armónicos ao sair o aire por uns tubos que se atopan no propio instrumento. Ese sería o acordeón. No punto número 2 tedes a caixa de música que tampouco a estaba atopando. Si, tedela aí na parte máis esquerda. A caixa de música neste caso pois é unha caixa de corda, non? Que hai que darlle corda e que nese mecanismo de ferro, de latón normalmente, créanse unhas pestanas que o
bater contra un cilindro que ten estratégicamente colocados uns puntos metálicos, pois vai facendo vibrar esas lamas, esas pestanas, e vai producindo música. É unha corda sen fin, non? Que sona constantemente. A verdade é que o mundo caixas de música é maravilloso. Despois, na parte de coloquio, podemos falar de algún vídeo tamén feito dende a tradición galega, que é exquisito. No número 3 temos as castañolas, que están aí colgadas nesa parte de arriba media da imaxe. As castañolas son un instrumento máis ben importado dende a tradición máis española, non? E nós temos as tarrañolas, sobre todo, que serían diferentes, pero, bueno, tamén na tradición galega tamén atopamos castañolas. Temos no 4 as cunchas, ese instrumento pobre chamado comúnmente, non? Que se fai con unha parte do marisco, de produto que extraemos do mar, e que o bater unha coa outra pois fan un sonido moi característico. No 5 temos unha frauta que se pode parecer aos punteiros das gaitas, por exemplo, que non está aí recollido, sí que está a gaita, pero non está o punteiro, por exemplo, e aí temos pois unha frauta típica. No 6 temos a gaita, formada pois polo ronco que tedes aí, esa parte máis ampla, o soplete por onde se sopla e o fol, a parte que contén o aire. Temos o óboe na 7, que é unha especie de clarinete, unha especie de instrumento feito de ébano normalmente, que ten chaves metálicas e que para producir son o que ten é dúas canas que unidas, pois ao soplar fai que vibren as dúas e pois emita un son moi característico. Entre unha gaita e un clarinete, se queredes. O que pasa que non ten fol neste caso. No 8 temos, sí, unha pandeireta situada tamén aí na última parte da imaxe á dereita. A pandeireta acompañounos moitas tardes nos vídeos non só de entrada, senón nos vídeos de transición cara á segunda parte do coloquio. Temos os pratiños ou os pratos, que serían eses instrumentos que tedes aí no 9, que son eses instrumentos feitos de metal, non? De latón, creo que normalmente, que o bater un co outro, fan un sonido pois bastante característico. E temos o rabel no número 10, instrumento tamén tradicional, de corda fregada, e dicir, tamén ten un arco que se parece moito ao violín que tedes tamén ao lado. Temos no 11 o tamboril, tamén propio das comparsas tradicionais, dos grupos de gaitas tradicionais, tedelo na parte de abaixo. Temos as tarrañolas das que vos falei anteriormente, cando falei das castañolas, moi semellantes, pero cun agarre diferente, polo tanto, cunha forma de tocar completamente diferentes. As tarrañolas serían tamén un instrumento galego que se empezou a facer dende a artesanía de Galicia, porque é moi fácil de facer, igual que as culleres, por exemplo. E temos no 13 o violín, do que xa falei cando expliquei, o rabel, e temos no último a zanfona. Sobre a zanfona, pois tamén instrumento tradicional moi apegado á tradición galega, no noso caso, seguro que vos soa polos cantares de cego, e demais, ese non porque probablemente xa o coñezades por moitos grupos que hoxe en día, dende Galicia tamén, pois contan con zanfonas. Seguro que vos acordades do convidado especial que tivemos xa hai varias sesións, Xavier Díaz, unha das persoas pois máis importantes nas recollidas en a música tradicional galegas, non, en xeral. Xavier Díaz, se coñeces a súa traxectoria tamén musical, conta con a zanfona no seu grupo, que é unha forma tamén maravillosa de incorporala a tradición musical da actualidade, non? Neste caso. Por se queredes botar un oído, mellor dito, a estas cuestións tamén do curso. Pasamos ao seguinte. Agora pasamos do vocabulario a cousas máis lingüísticas, ou non sei se máis lingüísticas, pero máis apegadas á lingua ou ao ensino da lingua. E hoxe traémosvos o artigo. Sei que falamos do indefinido nalgúnha sesión pasada e diredes, isto xa me soa. Pois sí, de eso se trata, de que nos vaya resoando, de que vaya sendo algo familiar
o que estamos afeitas, non? Temos aquí o artigo e temos o artigo determinado ou o artigo indeterminado. Se falo de artigo determinado é que determina unha cuestión, unha casuística, un xénero, por exemplo, un número. Por lo tanto, temos o artigo masculino singular o, artigo feminino singular a, artigo masculino plural os e artigo feminino plural as. Por exemplo, as nenas do pelo loiro. E aquí podemos facer a produción que queiramos. Os nenos do pelo loiro, o neno do pelo loiro ou a nena do pelo loiro. Ese é o artigo o que marca, como xa vimos cando falamos de vocabulario e de flexións de xénero, por exemplo, é o artigo o que marca normalmente pois o xénero e o número de moitas das palabras que non teñen flexión de xénero. E cando teñen flexión de xénero, os artigos deben acompañar a ese xénero e a ese número do substantivo ou do adxetivo. Polo tanto, o determinado marca o xénero, indica, casa, encaixa co xénero ou co número da palabra que acompaña. Despois temos un indeterminado que, aínda que tamén casa co xénero e co número da palabra que acompañan, é indeterminado no sentido de que non indica, pois, exactamente cal é ou cal... Non é un deíctico no sentido de que non... Estou intentando explicar, estou non complicando máis. Non é unha palabra que nos faga distinguir, non, unha cousa da outra. Por exemplo, un para o masculino singular, unha feminino singular, uns para o masculino plural ou unhas para o feminino plural. Un pode ser un de tantos, sen identificar, concretamente, un en concreto. Sí que tamén o podemos identificar, pero botando man de outras palabras. Unha o mesmo, ou uns e unhas. Exemplo, uns cadernos que me gustan, pero non digo os vermellos, que son os que máis me gustan, senón uns cadernos, sen identificar cales son, unha cadeira, por exemplo, que me é cómoda, ou un sofá barato ou unha cadeira vermella, por exemplo. De entre todas as vermellas, bueno, de entre todas as cadeiras vermellas, non sei cal pode ser unha, vale, sen máis. Por iso serían indeterminados ou determinados. Uns axudarnos máis a determinar e os indeterminados, pois non tanto como o seu propio nome indica. A onde quero chegar con isto? Pois ao artigo determinado e as contraccións. Falamos de contraccións co indefinido e agora imos falar de contraccións co determinado, que estas son as que máis dores de cabeza nos adoitan dar, porque vedes que teñen diversas realizacións e ademais teñen acentuación. E cando se xuntan todas estas cuestións, pois todo se volve ás veces un pouco máis complicado. Pero prometo vos que non é tan difícil. Entón, esta táboa vai vos axudar moitísimo non só a entendelo, senón tamén a telo aí de man para cando que irades botar man precisamente facer as vosas producións lingüísticas en galego. Por lo tanto, se temos un artigo e unha preposición, vedes que os artigos están na liña máis fucsia, o a, os e as están en singular e en plural, e tedes as preposicións na columna que baixa na dereita. As preposicións coas que contraen os artigos serían a, con, de e en. Entón, cando xuntamos esas dúas columnas, créase unha contracción. Que acontece se a e o, a contracción e o artigo coinciden nunha produción? Pois que se forma unha contracción ao, ou tamén unha contracción o, con acento. O normativo sería ao. Que pasa? Que se pronuncia o. Vou ao súper. Esa sería vou a o súper. Entón, o que se forma unha contracción que se escribe ao. Como se pronuncia? O. Se eu leo vou ao súper, eso sería incorrecto. Teño que ler vou ao súper. Aínda que estean pois, o a máis o xuntos e a nosa inercia principal se dicir vou ao súper. Que acontece cando teño un a, preposición máis un a artigo? Pois que acontece unha contracción que se converte en a con acento. Vou á praia, por exemplo. A máis a. O mesmo acontece con os máis a, é dicir, en plural, e o mesmo acontece con as máis a. Con os máis a ou con a máis os, dame igual, preposición máis artigo, acontece aos, que tamén se lee os, por eso tedes aí esa outra formación, e cando chega a preposición, cando contraen a máis as, o que se forma é, pois, as, con acento tamén. Neste caso, como tedes aí. Despois, coa seguinte preposición, que sería con, tedes coa preposición o, pois temos co, sen acento, vou con
o tío do meu marido, por exemplo, ao súper, pois vou co tío do meu marido ao súper. Coa, se quero dicir coa tía, pois con máis a, vou coa miña tía ao médico, vou cos meus tíos ao súper ou vou coas miñas tías ao médico. Fixadevos que é sempre con máis o, co e coa, e con plural simplemente engadimos un S. Esta contracción é moi fácil. Cando temos de máis o, unha preposición de máis os artigos o, a ou os e as, o que temos é unha contracción que pode ser do, da, dos e das. Esta é moi común, esta utilizadela a diario e, polo tanto, probablemente ou non saibades que é unha contracción e non vos deades nin de conta, ou sí que o sabedes, pero a utilizades de forma inconsciente. Que saibades, e iso está genial, é o que temos que conseguir, é que saibades que sempre que dicimos do que máis me gusta, das plantas que máis me gustan son as colgantes, por exemplo. Estamos nese das, estamos utilizando unha contracción de máis as. E así con todo. Do, da, dos ou das. E o mesmo no caso de no, na, nos e nas, que é unha das contraccións tamén son unhas das contraccións máis utilizadas. O que temos é a contracción, a conxunción da preposición, de, máis os artigos o, a, os e as. Temos neste caso no, na, nos e nas, que tamén son unha das, como vos dicía, das contraccións máis empregadas. Podemos facelo pois, de forma inconsciente, porque ademais neste caso parecese moito a outras linguas que utilizamos no común, como pode ser o caso do castelán, e polo tanto pois, son contraccións que facemos sen necesidade de estudo, non concreto, pero quedamos aquí o cadriño para que o teñades máis moi claro. Que máis temos? Os artigos indeterminados, neste caso, e as contraccións. Pois neste caso temos unha, uns e unhas e contraen coas preposicións con, de e en. Neste caso, con máis os indeterminados temos cun, é dicir, con máis un forma cun, con máis unha forma cunha, con máis uns forma cuns, e con máis unhas forma cunhas. Desto falamos nas sesións anteriores, polo tanto, queda aquí de repaso. O mesmo con de, dun, dunha, duns e dunhas, e o mesmo con en, nun, nunha, nuns e nunhas. Isto aplica igual que cando vimos hai varias sesións, pero que saibades que pois, tamén se forman así cando falamos de artigos indeterminados. Con todo, se tedes dúbidas, se tedes calquera cuestión que queirades preguntar ou calquera outra cousa, temos aínda disponible a parte do coloquio. Pasamos, polo tanto, a outra cuestión lingüística, que sería a do posesivo. Os posesivos en galego distínguese, igual que en castelán, non? Por designar a un posuidor ou a unha posuidora ou a varios posuidores ou a varias posuidoras. Neste caso, temos posesivos de primeira, de segunda e de terceira persoa e, ademais, temos, a parte de masculino e feminino, temos os singulares e os plurales. Neste caso, para un posuidor na primeira persoa, é dicir, algo que só posúo eu, é algo meu. Se teño algo en singular, pois o meu caderno. Se teño moitos cadernos, digo os meus cadernos. Se quero dicir que algo é feminino, pois podo dicir a miña lámpada, ou se teño moitas, as miñas lámpadas. Se quero falar, paso a segunda persoa, de unha persoa posuidora. Se quero falar de que algo é teu, polo tanto, un posuidor, pero que non é meu, que é de outra persoa, o teu móvil, por exemplo, ou os teus móviles, é a túa lámpada ou as túas lámpadas, ou a túa planta ou as túas plantas. E se algo non é meu, nin é desta persoa que teño ao lado, senón que é daquela que está máis lonxe, ou quero utilizar unha forma de cortesía, como pode ser o trato de vostede, o que digo é que algo é seu. O seu libro, por exemplo, os seus libros para o plural, ou a súa canción ou as súas cancións para o plural feminino, que saibades que vai por orde de xerarquía de distancia, non? Algo é meu, primeira persoa, algo é teu, se estás aí enfrente de min, e algo é seu, se é desa outra persoa, desa terceira do plural. O mesmo para os varios posuidores. Se algo é dun grupo no que me inclúo, é algo noso. Por exemplo, o noso... non sei, o noso piano ou os nosos pianos, ou se algo é feminino, a nosa lingua ou as nosas linguas, tamén podería ser. Se algo é de outras persoas nas que eu non me inclúo, un grupo de persoas nas que non estou, é
o voso xogo ou os vosos xogos, eu non estou aí, ou a vosa lingua ou as vosas linguas. Se, por exemplo, falamos de alemán, non? E alguén comparte aquí, hai un grupo que comparte esa lingua. E no mesmo, no terceiro lugar, na terceira persoa, o seu xogo ou os seus xogos e as súas linguas ou a súa lingua, neste caso. Moita máis distancia coa persoa emisora, coa persoa que fala. Se hai dúbidas, comentade más, pero o cadrado dos posesivos quedavos por aquí tamén para que podades ter de man. Cales serían as funcións do posesivo? Pois o primeiro son pronomes cando substitúen un nome, é dicir, os posesivos, poden funcionar como pronomes. Neste caso, se substitúen a un nome, non levan artigo. Ese libro é meu. Máis cousas. Son determinantes cando acompañan o substantivo, é dicir, polo tanto, deben levar artigo. O meu gato. Este gato, non outro. Falo do meu. E este está determinado polo artigo que estou metendo. Tamén podemos utilizar posesivos en exclamacións, por exemplo, meu Deus ou miña nai. Calquera destas están iniciados non por un posesivo. E tamén temos posesivos en frases feitas, por exemplo, meu dito, meu feito, que significa algo así como é algo predictivo, non? Dixen isto e pasou isto, meu dito, meu feito. Podemos empregar posesivos tamén para falar do conxunto de persoas dunha familia, como os meus, en lugar de a miña familia, ou non, os meus son os mellores, ou directamente os meus. Os meus poderían ser as persoas que considero cercanas a min, non? E tamén poden empregarse como apreciativos. Por exemplo, a miña María é a máis lista. Se fala, pois, dunha María que quero, non? Pois a miña irmán, ou a miña filla, ou a miña nai. Ai, a miña María é listísima, por exemplo. Ou a miña María é a máis atenta. Que máis vos conto? Pois que un pouco de práctica. Agora toca vos pensar a vos. Pensei que saltaron a diapositiva. Agora toca vos pensar a vos. Eu digo vos, cal destas opcións sería a oración máis correcta? Comenta no chat. E temos 4 opcións. Temos a primeira, meu tío trouxo 3 kilos de percebes para as festas. A segunda, o meu tío trouxo 3 kilos de percebes para as festas. A terceira, o tío meu trouxo 3 kilos de percebes para as festas. E na 4 temos, tío, o meu trouxo 3 kilos de percebes para as festas. Entón, en todas hai un posesivo, en todas hai as mesmas palabras, pero están desordenadas. A que rexe un pouco o significado é o posesivo, non? É a súa localización. Entón, eu animo vos a que, se queredes sacadelle unha foto que vos dixen tamén nalgún día pasado, para poder pensalo antes de que eu pase a diapositiva, e así escribidesme polo chat cal credes que é a máis correcta, e despois comentámolo entre todas e entre todos. A recomendación de hoxe, pois unha recomendación que creo que vos vai gustar moitísimo. A recomendación de hoxe é un recurso do Instituto Galego de Estatística, do IGE, tamén da Xunta de Galicia, polo tanto, que o que nos permite é observar xeográficamente a distribución dun nome ou un apelido. O que máis buscamos aquí son os apelidos. Por exemplo, se alguén ten un apelido pois común, como pode ser a Fernández, por exemplo, ou González, ou Vázquez, ou calquera apelido rematado en EZ, que sabedes que indica, non? Pertenza a un fillo de Fernando, fillo de lo que sea. Neste caso, podemos ver onde hai unha concurrencia maior, non? Dese apelido. En que área xeográfica hai unha concurrencia maior dese apelido. Dicía dos apelidos comuns porque estes que son máis comuns van a aparecer espallados por absolutamente todo o territorio. Pero se tedes un apelido menos común, como é o meu caso, podemos ver onde se dá, non? Ese núcleo de apelidos e de onde pode vir un pouco ou beber un pouco a nosa tradición de apelidos familiar, non? Normalmente coinciden, é dicir, cando hai apelidos que son pouco comuns, que non están espallados, non? Homoxeneamente por todo o territorio, cando temos un apelido pois concreto, como é o caso de Quiroga, por exemplo, que é un apelido, aparte de moi bonito, se me permitides, que está moi localizado, estivo moi localizado nun lugar concreto. Pois coincide que a familia pois era de aí, ou un núcleo familiar forte era de aí, ou que aí se afincaron unhas persoas con este mesmo apelido, polo tanto o núcleo forte está aí. Creo que é moi curioso ver sempre a distribución dos nomes e dos apelidos nas poboacións. Ou a min pareceme moi interesante, despois imos entrar
na páxina web para ensinarvos un pouco como funciona. Pero polo de pronto ata aquí chega esta primeira sesión, esta primeira parte máis teórica, non, da sesión de hoxe, e, como sempre, temos unha transición maravillosa, un vídeo excelente que chega hoxe da Sociedade Galega de Arantei, Vilamarín e a Peroxa. Veñen dende Argentina e traennos unha maravillosa contribución que ides desfrutar agora mesmo. Ata dentro dun intre. Aldeiña de Toutón, de lonxe parece vila, ten un carabel na entrada, ten un carabel na entrada e unha rosa na salida. Non me deixa respirar, por ningún amor chorelle, solo tú me fas chorar. Ay la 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 la.
Benvidas de novo, que espero que desfrutarades deste vídeo, desta transición musical, como sempre. E para retomar un pouco do que estábamos falando, deixáramos aquí unha recomendación de páxina web na última das diapositivas, que, por certo, aproveito tamén para dicirvos que tedes todos os materiais colgados na páxina web de Galicia Aberta, e aí podedes acceder ás diapositivas coas que traballamos nesta primeira hora máis teórica, non? Nesta primeira media hora máis teórica. Sempre a última das diapositivas, a última páxina dese PDF que tedes aí colgado, leva unha recomendación. Neste caso, poden ser recomendacións máis interactivas, como é a de hoxe, que é o que vos vou dicir agora, ou poden ser recomendacións de libros, de películas, de series ou de calquera outro contido que vos poida axudar a seguir mergullándovos nesta aventura da lingua e da cultura galegas. En este caso, deixámosvos por aquí unha páxina moi interesante, dende o meu punto de vista, do IGE, do Instituto Galego de Estatística, onde pois podedes ver cousas tan curiosas como a distribución de nomes por concello. Un pouco para que saibades como movervos por ela, aquí tedes documentación sobre os datos que temos, cantos concellos están mapeados, cantos nomes, digamos que aquí están os datos crus nesta pestana, a documentación na que están baseados, as recollidas e demais, servizos que dá o IGE e a propia páxina do IGE, do Instituto Galego de Estatística, que, por certo, non só ten esta funcionalidade coa que imos traballar hoxe, senón que tamén ten outras moitas moi importantes, pois tamén como as enquisas sobre o uso do galego, non? Hoxe o que vos dicía que íbamos ver un pouco a distribución de nomes por concello, entón, se lle dades aquí directamente, o que vos vai a dar, pois, imaginadevos, non sei por que aquí, aí está. Se lle damos a Galicia en xeral, sen necesidade de ir a ningún concello, vai nos poñer aquí este mapa. Ademais do mapa, vai nos dicir unha distribución dos nomes máis empregados en Galicia, neste caso, divididos entre mulleres e homes. Vedes que o nome de muller máis utilizado en Galicia sería María, e o nome de home máis utilizado sería Manuel, seguidos nos femininos de María del Carmen, que sería unha variación, ou Carmen a terceira, ou María Carmen, e seguidos nos homes de José, José Manuel, Antonio, José Luis, José Antonio e demais. Vedes que tedes unha lista bastante longa duns 20 nomes, e tamén nos di datos como a idade media destes varóns ou destas mulleres. Fixadevos, no caso das Marías, teñen unha idade media de 57 anos case e medio, e no caso dos Manueles, pois teñen unha idade media de 62 anos. Se queredes baixar a nomes pois que teñan unha idade media, aquí nos máis utilizados, máis nova, pois temos no caso dos homes de 29 anos aproximadamente, que temos un 35% que se chaman Diego, pero tamén temos outros nomes de persoas con menos idade, como por exemplo estes de 32, que se poden chamar Pablo. No caso das mulleres, pois seguimos a un índice de idade menor, témonos que situar neste 27 anos e medio para dicir que temos 11.976 Paulas, ou con unha media de anos de 32 e medio tamén, Saras. Aquí, isto como datos para que poidades ir pescudando tamén o voso nome se queredes. Podemos movernos directamente por concellos, pois, por exemplo, se damos aquí, chegamos ao concello de Ponte Caldelas e vemos os nomes máis utilizados neste concello, non? Pois María del Carmen, para sorpresa de absolutamente ninguén, e Manuel no caso dos homes. Fixadevos que aquí aparecen, pois, por exemplo, Celias ou algunha Lucía que antes non nos aparecía, ou no caso de homes Rubén ou Roberto, que tamén serían novos. Vemos, se nos movemos aquí ao Folgoso do Courel, por exemplo, vedes que pois tamén Carmen con un índice moito menor, porque a densidade poboacional pois tamén é menor, e José pois tamén o mesmo, que se nos movemos nas Rías Baixas, que vos dicía antes, fixadevos que xa cambia a cousa, non? Aquí, iso que fomos a Oia, pois imaginadevos que imos a Vigo. Aquí temos un índice máis alto. Ben, aquí podedes buscar directamente un nome, o nome que vos queirades, poñédelo aquí e aparecevos tamén a distribución. E como vos dicía, dentro desta páxina do IGE, tedes moitas outras informacións relacionadas coa vida en Galicia, non? E coas enquisas que se fan sobre os datos que podemos achegar ás persoas, á cidadanía, non? Sobre os nosos costumes. Por exemplo, como vos dicía, o que máis consultamos no IGE son os datos do uso da lingua, por exemplo.
deixámosvos por aquí a páxina para que poidades, pois, bucear nela e pasar un rato entretido e buscar por aí tamén a distribución dos vosos nomes se é o que queredes facer. Temos algunhas preguntas. Ai, que imos ir vendo, a ver que me contades hoxe. Vale, a praia de Lapamán que mola moitísimo, pois moi ben traída porque a praia de Lapamán en realidade sí que se atopa en Bueu, non? No concello de Bueu, polo tanto atoparíase aquí nesta península do Morrazo da que tamén estivemos hoxe. Alégrome de que a coñezas, de que che guste, compartimos gustos neste caso e a verdade é que é unha das praias máis fermosas que temos por aquí polas Rías Baixas. Se tedes oportunidade de vir, non perdades a ocasión de pasar por ela. Grazas pola chega. Que máis cousas temos? Imos ver. O entroido de Xinzo e as súas pantallas. Pois fixadevos, hoxe tamén falamos de entroido, non? Neste caso falamos do entroido do Ío e obviamente temos unha tradición de entroido fortísima en Galicia, especialmente en Ourense. Desto creo que falamos nalgúna ocasión. Se non o fixemos pormenorizadamente, seguramente o fagamos ao longo deste curso tamén. Pero para entroido aínda nos queda moito, a verdade. Agora estamos máis en época de entrar nos magostos, non? Que tamén é outra tradición moi galega, se mo permitides. Algúna cousa máis? No caso dos nomes propios tamén faremos contraccións. Non sei exactamente a que te refires. Igual, non sei se te refires a topónimos, por exemplo. Vale, exemplo, adiante o exemplo. Vou a O Rosal, vale, como faríamos? Pois esta é unha moi boa pregunta, moitas grazas por traelo, porque tamén se pregunta moitas veces e a dicilo coa cuestión da Coruña, que tamén é unha pregunta que sae moito, se dicimos vou a Coruña con 2 as ou se facemos contracción. Podemos utilizar as dúas, en realidade. Entón, o máis normal é que deixamos, se o topónimo ten ese artigo, por exemplo, a Coruña ou o Rosal, o normal é que non fagamos a contracción, que deixemos solto porque esa outra parte non do topónimo, esas dúas palabras forman parte do topónimo, pero poderíamos facelo tamén como contracción. O máis recomendado é non contraelo neste caso. Moi boa pregunta, como che dicía, grazas por traela. E creo que non temos nada máis. Entón, pois non sei se queredes facer unha última consulta antes de que pechemos a sesión de hoxe, pero o que vos dicía, lembrade que tedes os materiais dispoñibles na páxina web de Galicia Aberta e non só os materiais, senón tamén as clases pasadas. Podedes consultar os vídeos das sesións anteriores, da parte teórica, máis da parte esta segunda do coloquio. Creo que non temos nada máis, entón imos pechar aquí. Pois imos pechar aquí e moitas grazas de novo por acompañarnos un martes máis. Sen máis cuestións, vémonos o vindeiro día, que xa empezaremos mes de outubro, así que teñades moi boa semana. Ata logo!